acudía a todos y a todas, palabra antes del señor Balseiro de respecto aos veciños por parte dos diputados de esta Cámara. Mire, respecto aos veciños, decía a Lía Galega, e non pechar esta Cámara ao conxunto de veciños deste país e poñer na porta grilleras para que non podan entrar os veciños a escoitar o que sabe deste país. Eso sí que falta de respeto por esta Cámara. A nosa pregunta ten que ver con unha situación que é absolutamente terrible para o país e para o conxunto de traballadores. Durante esta estafa a que vostedes chaman crise, provocada polas políticas económicas da dereita do país estatal europea, teñen pechado no noso país máis de 9.000 pequenas e medianas empresas. Empresas que son as que sosteñen o emprego en Galicia e que, polo tanto, as que maior valor engadido en termos de emprego agregan ao noso país. Ademais, son estas as que menor risco de deslocalización ofrecen a nosa economía e, polo tanto, deberán ser obxecto de políticas económicas que facilitasen a súa actividade. A hemorraxe do emprego en Galicia só se pode parar se suturamos a ferida das nosas pequenas empresas, sutura que pasa por facilitar vías de financiación para as mesmas e, fundamentalmente, para o seu circulante. Fronte a isto, a falta de crédito e, polo tanto, a falla de liquidez provoca en moitas ocasións o peche de moitas empresas, sendo esta a causa e non a falla de mercado ou a mala planificación empresarial a que está a provocar unha boa parte destes peches. Esta asfixia continúa sendo imparable pola errónea política económica da Xunta de Galicia, do Goberno Central e da Unión Europea, provocando despidos en masa e un incremento exponencial dos despedimentos por causas económicas entre os nosos traballadores. É necesaria unha urxente reformulación das alternativas de crédito das nosas empresas. Galicia debería tomarse a decisión de crear unha banca pública que regue de crédito a nosa economía productiva. Tanto é así que non podemos considerar outro xeito que de espolio que as caixas galegas señan rescatadas con carto público, espoliados os seus aforradores das preferentes para logo regalar estes activos a multinacionais da banca. Fronte a isto, a nacionalización das caixas galegas e a súa xestión pública íntegra abriría unha vía de financiamento suficiente que podría dar solución á actual situación, onde un 38% das empresas galegas din ter pechadas as posibilidades de crédito. Ademais, neste senso, a desregulación e falla de control dos poderes públicos sobre a economía fai que actitudes imprudentes de negocio poidan provocar unha cascada de dificultades financeiras en numerosas empresas galegas. Un exemplo evidente é o caso de Pescanova, onde un proceso nacional de expansión internacional pode provocar un tsunami de dificultades económicas, en primeiro lugar aos seus traballadores e, en segundo lugar, a moitas empresas que poden atoparse afogadas nesa rede. Por iso, a Alternativa Galega de Esquerdas pregunta ao Goberno da Xunta que alternativas ten pensado implementar para solucionar a situación de abaixo do crédito das nosas empresas, das empresas do noso país. Moitas gracias.